Tras anos traballando sobre esta idea, o Concello de Noia decidiu poñer en marcha un grupo de teatro. Foi a Asociación Matacandís, creada hai anos por un grupo de pais do Colexio Felipe de Castro, a que plantexou a necesidade de crear un espazo dedicado ao teatro, nunha vila con gran tradición nas artes escénicas. Nos empezamos hai anos no Colexio Felipe de Castro, a través da Asociación de Pais, creando un grupo pequeno de teatro. Realmente todos somos pais ou nais de nenos que estaban implicados en esa actividade, e nos encontramos que ao acabar sexto de primaria, pois, bueno, como a asociación de pais, os nenos deixaban o colexio, tiñamos que buscar algunha fórmula para que os nosos fillos seguiran practicando teatro. Constituímos a Asociación Matacandís, estuvemos traballando 2 anos coa colaboración intensa de Rosa, que foi a encargada de dar clase aos alumnos de teatro durante todo este tempo, pero agora, gracias a esta colaboración do Concello e gracias a esta implicación, digamos que para a nosa asociación é un paso importante que nos demos a coñecer moito máis na vila, que haxa unha maior afluencia de rapaces non só os vinculados con nós. O obxectivo do Concello é dar continuidade a esta colaboración coa creación nun futuro dunha escola municipal de teatro. Este taller de teatro que funcione ca Asociación Matacandís como unha escola municipal de teatro xunto ca asociación, ese é o futuro e o horizonte pode ser ese, que durante o traballo de todo un curso escolar, vamos a chamarlle máis que o ano, poden chegar a facer unha representación anual dunha obra de teatro, que, bueno, dunha forma afeccionada, pois isto vai enganchando a xente, sobre todo a un pueblo como Noia cunha tradición teatral afeccionada moi grande, non? O taller de teatro xa comezou a andar con algo máis de 20 inscritos baixo a dirección da actriz Iria Acevedo. Os interesados en apuntarse aínda están a tempo de facelo nas instalacións da Casa Consistorial.